Os hospitais galegos precisan dunhas 10.000 doazóns de sangue cada mes para atender a todos os enfermos que a precisan. Por iso, dende o Concello de Vila García, impulsan xunto coa Xencia Galega de Doazón de Sangue e Órganos unha nova chamada á cidadanía para intentar conseguir que coas vacacións ese compromiso non diminúa na época estival, senón que aumente. Nestas datas, pois a campaña de verán, que é xunto co Nadal as datas máis complicadas na que nos custa obter esas doazóns que, como sabedes, precisamos. Día a día precisamos 500 doazóns de sangue da que obtemos, como sabedes, glóbulos vermellos, plasma e plaquetas, que neste momento pois está a ser un elemento tamén moi, moi necesitado nos nosos hospitais. Poden doar todos aqueles cidadáns que teñen entre 18 e 65 anos, que pesen máis de 50 kilos e que non sufran ningunha doenza. A directora de ADOS destacou na súa intervención a solidariedade dos vilagarcians, aínda que asegurou que pode aumentar. Decir que nos últimos anos, pois Vila García está por riba da media das recomendaciones da Organización Mundial de Saúde, sempre nunha tasa entre os 40 e 60 doazóns por 1000 habitantes. O ano pasado acadou concretamente o 41 por 1000. Isto significa que, como decía o concelleiro, pues doa un poquinho máis de 4 personas de cada 100. Isto é unha boa cifra, pero bueno, pódese tamén mellorar, non? Aunque dá aí un marxen de mellora, tendo en conta que nin os maiores de 65 que non teñan autorización, nin os nenos menores de 18 anos poden doar, pois aínda temos aí unha boa marxe para mellorar, non? Un dos autobuses de doazóns estará en Vila García os vindeiros 5 e 6 de xullo na rúa Castelao, zona Peonil, xunto ao río do Con, en horario de 10 a 2 da tarde e de 4 a 9 da noite. Tamén estará o sábado día 7, aínda que en horario de 10 e cuarto da mañán a 3 da tarde.